Estades vendo un cogumelo que naceu no piso de Felicia por tanta humidade que ten dentro. É increíble, pero xa vedes que hai máis consecuencias. O falso teito veuselle abaixo e cada vez que chove está o resultado, a auga corre polas paredes, anega os chans e directamente, como vedes, recolla a caldeiros. A casa de Felicia está nun edificio de Marín, hai outros 3 pisos máis e tamén 3 baixos nese edificio e todos teñen problemas. Tiña malo tellado, chamaron a unha empresa para reparalo e falan de auténtica chapuza. Os traballos de reparación comezaron hai 6 meses, pero din que foi peor o remedio que a enfermidade. O conflito xa chegou aos xulgados. Felicia, estamos dentro da túa casa, vemos que non hai falso teito xa, estamos vendo unhas humidades tamén bastante chamativas, non? Isto por que está así? Tiñamos un problema, o tellado era xa antigo, de 50 anos, e había algunha filtración na esquina contraria do edificio. Quixemos reparar isto, contratamos a unha empresa de Vigo que se publicita como impermeabilizaciones e reformas. Chegamos a un acordo con eles e este foi o resultado. Deixaron todo o que son os canalóns e todo o que son os limaollas sin cubrir e a agua cando chove fora, chove dentro. Claro, moitísimo peor, este piso xa é unha ruína. Fixadevos esta viga maestra como está toda mollada. Que xa non é o que vexamos aquí no piso, é o que non vemos, que é a estrutura do edificio. Habitación dos pequenos, mirade como está o chan, e temos que cortar a luz porque nos puntos de luz caía agua. Chegaron a sair setas que tiveches que quitar. Quiteinas, sí, porque non quería guisalas, vamos, tireinas. Un domingo que estábamos aquí e caeu así todo o falso teito abaixo. Un burato que é o piso de arriba, que se ve o baño do señor que vive arriba. Que vai facer agora a túa filla e os teus netos cando veñan a Marín? Teñen que alugar. Estou xa lles apalabrei un piso para alugar. Este señor, este constructor, prometeunos que iba a arreglar todo, que non nos preocupásemos con isto, que él se encargaba de todo, de deixarme o piso como estaba, pero desaparecido, está desaparecido. O problema é que xa cobrou a maior parte do orzamento que tiña. Por aí saen os tornillos, algúns cortámolos, outros xa os deixamos aí para quen quera comprobalo. Chamei a notaria para que viñese aquí a levantar acta, pero ela di, podo levantar acta. E claro, a mí me consta que tes así o piso, pero quen ten... Como arreglamos isto? Fran, as zonas comuns non están moito mellor. Non, xa podes ver que todo que é codependente, bueno, neste caso a vidriera que temos en riba, ten todo un dano bastante evidente. En medio da obra, unha das chapas que tiñan colocadas se olle volando, coa sorte que non impactou en ninguén, nin o seto, ni máis. Sí, correcto, estivemos falando con algúns afectados, incluso nas reseñas de Google podense atopar algunhas casas que fixeron que quedaron sen tellado, filtraxes na casa ou teñen choiva directamente por a mala praxis neste caso. Estamos en procedimento de que o arquitecto faga unha valoración dos danos que ten feitos, de que o abogado valore a situación que ten, pero, como podiches ver, é bastante evidente os danos que temos.